Dise que a xustiza é cega. Iso significa que non pode facer distingos, que ten que ser igual para todos. Hoxe segue habendo injustizas, pero xurídicamente todos nacemos iguais ante a lei e os tribunais e as institucións teñen que garantir os nosos dereitos fundamentais. O acceso á xustiza por parte de calquera cidadán é algo moi recente e supuxo un paso de xigante na historia da humanidade. Xustiza é darlle a cada quen o que é seu. A historia da loita pola xustiza é a crónica de como o ser humano se foi defendendo con normas da arbitrariedade e da brutalidade do poder. Unha viaxe que vai desde a vinganza e desde o ollo por ollo ata a intervención dun terceiro, o xuiz. Pero case sempre, quen tivo o poder tamén quixo ser xuiz e estar por enriba da lei. O cárcere, como este de Teixeiro, é o lugar onde cumpren condena aqueles que cometeron un delito grave, que vulneraron dereitos básicos doutra persoa. Hoxe os galegos temos dereito a ser alguén, a ter algo e a expresar libremente os nosos pensamentos. Neste capítulo, imos contar como os galegos tratamos de defender estes tres dereitos en tres momentos históricos nos que a xustiza se impartía con diferentes varas. Este edificio de capitanía foi sede da Real Audiencia do Reino de Galicia, creada polos reis católicos aquí na cidade da Coruña e que durante 300 anos fixo as funcións de Tribunal Superior de Xustiza. Tribunal ao que apelaban en última instancia os galegos que podían cando se sentían vítimas dunha injustiza. Pero naquela sociedade de privilexios do antigo réxime, os xuíces reais convivían con xuíces señoriais e cos eclesiásticos, nunha sociedade na que os dereitos non eran universais. Conforme á Declaración Universal dos Dereitos Humanos, que caben neste libriño, todos nacemos libres, e iguais en dignidade e en dereitos. Todos somos fillos dun pai e dunha nai que nos dan un nome e uns apelidos que conforman a nosa identidade xurídica. Pero non sempre os pais legais coinciden cos pais biolóxicos. Aquí, neste Instituto de Medicina Legal da Universidade de Santiago, realizan ao ano unhas 150 probas de paternidade. Pero, por que é tan importante saber quen é o pai dun? Cando Cleopatra se presentou en Roma con un fillo e lle imputou a paternidade do neno a Xulio César, creou un problema político que algúns historiadores relacionan co asasinato de César. Ata o século XX, máis alá do parecido físico, a única e feble proba de paternidade eran as declaracións de testemunhas. Hoxe, os análisis de ADN determinan cunha certeza prácticamente absoluta quen son os proxenitores de calquera persoa. Estas probas solicítanas homes desconfiados e mulleres necesitadas de que o pai biolóxico dunha criatura comparta o esforzo, o gasto e a responsabilidade de criala e de educala. Hai tamén outros motivos para probar parentescos, como poden ser o cobramento de herdanzas ou incluso a obtención de nacionalidade. Os test de paternidade son moi recentes como proba xudicial. Antes, os xuíces consideraban a paternidade como unha cuestión de imposible probanza no físico. A protagonista da nosa historia non tiña ao seu dispor probas de ADN para demostrar quen era o pai do seu fillo. Esta é Rita Caxiao, natural da parroquia de Vilouzás, pertencente ao partido xudicial de Betanzos. Ten 24 anos e está solteira. Cando lle morreron os pais hai pouco máis dun ano, Rita entrou a traballar como criada na casa duns parentes ricos, os Núñez Baamonde, na parroquia de Mántaras. A casa dos Núñez tense por ser unha casa de virtudes cristiás, unha casa orgullosa do seu morgado, Miguel Núñez Baamonde, capitán de alarma. En unha casa así non poden consentir o que está pasando. Rita está embarazada e iso atenta contra a honra da familia. Rita sabe ben que Miguel é o pai da criatura que está agardando, pero tamén sabe que pouco pode facer para evitar que a boten da casa. Esta é a igrexa de San Salvador de Vilouzás, a parroquia de Rita Caxiao no concello de Paderne. Naquel tempo, cando unha solteira quedaba embarazada, as autoridades religiosas obrigaban a espontanearse, isto é, a presentarse diante da autoridade e declarar espontaneamente quen era o pai da criatura. E iso foi o que fixo Rita Caxiao presentándose diante do cura desta parroquia e dicindo que o pai do seu fillo era don Miguel. O capitán de alarma Miguel Núñez Baamonde é un home respetado.
persoa de renome en toda a comarca, visita o escribán do Real Correximento de Betanzos. Quere presentar unha querela criminal contra a súa curmá Rita Caxiao, criada da súa casa ata hai poucos días. O motivo é que Rita presentouse ante o correxidor da cidade declarando que don Miguel era o pai da criatura que levaba no ventre. O capitán nega toda a relación carnal coa que fora a súa criada e considérase calumniado. Manifesta que a súa honra e boa reputación quedaron danadas e un home do seu rango non pode permitilo. Estamos en Mántaras, no concello de Irixoa, de onde era veciño o noso ofendido capitán. Naquel tempo, o que fixo Rita Caxiao non era o normal. O normal era que unha muller solteira que quedaba embarazada dun fidalgo ou dun eclesiástico, convencida con ameazas ou con cartos, lle atribuíse a paternidade a calquera descoñecido que supostamente a violara, ou a un carpinteiro ou un canteiro que pasaba pola parroquia. Diante do escribán do Real Correximento de Betanzos, Rita trata de contar as cousas tal como sucederon na casa dos Núñez de Baamonde. No ano que botou servindo alí, traballou en todo o que lle mandaron, como debía de facer unha criada. Rita recoñece que mediante palabras e promesas de matrimonio se deixou convencer polo seu curmán, Miguel Núñez, para que tivese trato carnal con el. Baixo xuramento, Rita afirma que non tivo relación con ningún outro home máis ca con don Miguel. Como resultado deses encontros, repetidos en varias ocasións, quedou encinta. Sen ningunha dúbida, don Miguel é o pai da criatura que vai vir ao mundo. Rita non entendía como dicir a verdade podía ser un delicto. Aquí, no Arquivo Municipal de Betanzos, gárdase a acta da querela que en 1811 lle presentou o capitán de alarma Miguel Núñez a Rita Caxiao por afirmar que el era o autor do seu preñazo. Na páxina 3 desta querela está a declaración dela que di no haber tenido ninguna otra comunicación con hombre alguno más que con dicho don Miguel. E na páxina 11 está a resposta do representante de Miguel Núñez, que di: vaya, yo no sé cómo dicha mozuela mal aconsejada y peor dirigida tiene el arrojo de salir por donde sale. O representante de don Miguel explica quen é realmente Rita Caxiao. Unha tunanta, lixeira de cascos, vagamunda de profesión, liviá e ociosa por destino, amante dos homes e doutras cousas por instinto. Nos meses que estivo na casa do pai de don Miguel non foi posible termar de semellante coqueta que non deixou de ir a festas, feiras e mercados. Así, cando o prudente amo e a súa familia comprobaron a depravación da criada e considerando que unha casa de religión e recollemento non se podía expoñer a tales riscos, desfixéronse dela para a tranquilidade da súa conciencia. Pero as acusacións do representante non quedan aí. Asegura que ao pouco de botala, a baixa catadura moral da moza Rita levouna a prostituirse quedando embarazada. A conclusión é que a unha muller así non hai quen lle poida crer. Ata hai pouco, cando unha muller solteira quedaba embarazada, o autor da preñez non contraía deber ningún. Toda a responsabilidade e o escarnio social recaían na muller. Nesta casa de Cova de Tribes, a comezos do século XX, vivía un cacique local, o que era coñecido como o Lobo de Queixa. Nunca casou, pero os vellos recórdano pola cantidade de fillos que tivo con mulleres da comarca. El mesmo se gababa de que algún ano 22 fillos seus marcharon facer o servizo militar. A mediados do século XX había comarcas de Galicia nas que máis do 25% dos nacidos vivos eran fillos de solteira. Tradicionalmente, unha solteira embarazada acudía ante o xuíz local a declarar de quen quedara embarazada, sen que isto supuxese obrigas maiores para o suposto pai. A partir de Carlos III, esa declaración da embarazada solteira deixa de ter validez, a non ser que o pai recoñecese selo proxenitor ou que existisen indicios suficientes para atribuirlle a paternidade, cousa que moi poucas veces sucedía. O habitual era que un veciño sen demasiados recursos nin reparos recoñecese como propio o fillo doutro despois de chegar a un acordo económico co pai verdadeiro, que nos máis dos casos era unha persoa privilexiada. Houbo excepcións, pero non foi o caso da nosa protagonista. Rita Caxiao deu a luz ao seu fillo que naceu forte e san.
Un mes antes do parto, vendo que nunca ia dar conseguido que o seu capitán recoñecese ser o pai do neno que levaba no ventre, amañou para que o correxidor de Betanzos lle dese licencia para irse vivir co irmán dela en Vilouzás, a cambio de ter ali o seu fillo e de manterse despois casta e honestamente, sen causar nota nin escándalo. O xuizo rematou pola renuncia dela a seguir co preito. El aceptou pagar as custas xudiciais e ela renunciou a presentar no futuro calquera demanda de paternidade contra el. O xeito como rematou este xuizo supón un fracaso da xustiza e evidencia o abuso de quen ten poder, estatus social e cartos. Polo tanto, o fillo de Rita Caxiao nunca puido levar o apelido do pai, nin por suposto herdar ningunha das propiedades paternas. Do dereito á propiedade e dos documentos que o acreditan é do que vai tratar a nosa seguinte historia.